Cando se cumplen mañá 2 meses da declaración do estado de alarma, pois facer un balance económico por sectores do que supuxo para o sector agrogandeiro esta situación de crisis. Durante estes 2 meses cumplimos de forma escrupulosa o que era a nosa obrigación de garantir o abastecemento alimentario, de que tuvera o protagonismo as medidas sanitarias e a un día de que se cumplan estes 2 meses, cando estamos xa nun proceso de desescalada, creemos necesario resaltar que este comportamento modélico que tuvo o sector agrogandeiro non está servindo para que neste proceso de desescalada, onde se están planteando medidas de todo tipo para os sectores en crisis, este sector que se declara prioritario, pois termina sendo o gran esquecido. Esquecido porque o debate de precios xustos que habíamos iniciado a primeiros de ano se viu interrompido e se profundizou no desfase entre o que se paga ao agricultor e ao gandeiro e o que se lle cobra ao consumidor. Baixaron de forma significativa os precios en orixe e se mantuveron ou incluso se incrementaron na cesta de compra dos ciudadanos. Parouse, pese ao compromiso público, a liquidación das axudas pendientes do ano 2019 a agricultores e gandeiros. Siguen sen liquidarse a inmensa maioría dos planes de mellora da incorporación de xóvenes das axudas da PAC pendientes do 2019 están a día de hoxe sin ingresar. Houve un estancamento legislativo, todos os procesos que se habían iniciado para poñer en marcha un equilibrio na formación de precios quedaron paralizados, todos movimentos que houbera para resolver un problema de mobilidade de terras, de facilitar a reducción de costes de produción, de modificar a normativa que fixera frente á caída de ingresos como consecuencia da fauna salvaxe, están paralizados. Non hai ningún plan para correxir o agravio comparativo dos servicios públicos no medio rural, nun momento onde se pretende que a solución á caída do mercado sea a venta online, pois sigue sin haber ningún tipo de planteamento para correxir a brecha digital que existe no medio rural. Ao contrario, toda a situación de crise sanitaria levou a un desmantelamento dos servicios de asistencia técnica aos agricultores e gandeiros en extensión agraria. As oficinas da organización, os 105 traballadores que están ao pé do cañón desde o primeiro momento, están sustituindo o traballo que hasta ahora facían os propios funcionarios de extensión agraria, que desde o teletraballo non están dando resposta a moitas destas demandas administrativas que temos que suplir desde a propia organización agraria. E nesa situación pois se ve agravado o que pode ser unha cuantificación económica que pasaremos logo por vía de correo electrónico o estudio económico sector por sector e donde salen as cifras, pero que podemos resumir de xeito concreto e na que abramos despois nas preguntas, aclaracións que consideredes oportunos todos e cada un deles. O primeiro e o máis importante, dentro do sector leiteiro, se dan 3 circunstancias que están modificando a baixa o precio e abren unha incertidumbre cara ao brao que preocupa de xeito importante. A primeira delas é que, pese ás denuncias feitas públicamente de entrada de leite de fora a un precio ilegal, chamando ilegal no sentido de que si se compra leite a 35 céntimos en Francia non se pode poñer a 14 céntimos en Galicia,
Polo tanto, ese dumping non temos constancia de ningún tipo de actuación nin da Consellería de Medio Rural nin do Ministerio de Agricultura para paralo, nin siquiera para poñer de manifesto para que o propio consumidor poda tomar decisións de selección que leite consume para castigar aqueles que están ninguneando o produto español e traendo produto de fora a baixo precio. E o que é máis importante que estamos vendo como tanto en leite ecolóxico como en novos contratos firmados nos últimos días dentro do Estado español se pretende impoñer unhos precios que incumpren toda a normativa vixente de cubrir costes de produción, dado que tratan de impoñer os precios industriales ao precio contractual. Neste momento circulan no campo pendientes de negociar contratos a 23 céntimos, cousa impensable desde fai moitos anos. Estamos convencidos de que non cumplen o decreto de costes de produción e a empresa que está poñendo, despois de posto en contacto con ela no día de onte, se compromete a retiralos para poñer en negociación un novo contrato que cubra como mínimo os costes de produción dentro do sector, pero son intentos que de continuar consolidarían un agravio que se está dando dentro do sector. No sector do leite contémplase, despois dos precios publicados no mes de marzo, unha diferenciación de que en Galicia o leite se cobra 1,5 céntimo menos que no resto de España e 2,5 céntimos menos que no conxunto de Europa, o que supón que as 7.040 explotacións galegas van a recibir 4.150.000 euros cada mes menos que outro gandeiro español, e se a iso lle sumamos as pérdidas de cerca de 1.927.000 euros derivadas da caída de precios das vacas de desvelle dos becerros, fan que unha explotación galega este recibindo ao mes, desde que empezou a crisis do coronavirus, 860 euros menos, o que fai que neste momento de prolongarse, e todo parece previsible que sí, coloca nunha situación de difícil competitividade co resto de explotacións españolas e co resto das explotacións europeas. Na carne, as 9.800 explotacións que están neste momento no mercado galego teñen unhas pérdidas mensuales de 2.960.000 euros, ou que ven a ser o mismo, cada unha destas explotacións está ingresando cada mes 296 euros menos derivado da caída de precios tanto dos becerros como das vacas de carne. No ovino e caprino, donde hai unha caída de cerca de 20 euros en cabrito e 20 euros en año, supón que as máis de 1.119 explotacións de ovino e as 445 explotacións de cabrún van a ter unhas pérdidas mensuales cercanas aos 700.000 euros, e a oferta pública que fai o Ministerio de Axuda por Explotación é de 61 euros as explotacións de ovino e 6 euros a cada unha das explotacións de cabras, o que ven significar case un insulto de pensar que estas pérdidas millonarias se compensan con cantidades claramente insuficientes que non cubren nin o coste da súa propia tramitación. No sector do viño non estamos podendo calcular pérdidas concretas dentro do sector produtor, pero sí somos conscientes de que a caída da restauración, onde podemos calcular que máis do 50% do viño que teria que estar vendéndose, ben exportándose, ben na restauración, pois vai a ter unha difícil salida, donde se suma a crise xa padecida como consecuencia do Brexit e como consecuencia dos aranceles de Estados Unidos, o que fai pensar de que a 3 meses de iniciar a vendimia non temos garantida
non só un precio que cubra costes de produción, senón nin siquiera a recollida das uvas. Chama poderosamente a atención que as distintas reunións mantidas nas últimas semanas por parte da Consellería de Agricultura cos Consellos Reguladores e Casadegas estén ligadas única e exclusivamente a inyectar cartos públicos para promocionar e vender o viño que está nas adegas, o cual nos parece ben, pero botamos de menos que esta axuda a que vendan ese viño non vaya condicionada a que garanticen a recollida da uva, que é un produto perecedeiro que se non se recolle temos que tirar, e a un precio xusto que cubra estes costes de produción. E por último, trasladar que sigue habendo, pese aos distintos anuncios mediáticos dos últimos tempos con ese mercado de proximidade, máis de 3,5 millóns de toneladas de patacas sin recoller, sin vender, e a uns precios que non cubren nin o 50% do coste de produción. Falamos de que unha media de coste de produción cercana aos 10-12 céntimos na comarca de Xinzo, e falamos dunhos precios que se están ofertando neste momento entre 5 e 6 céntimos. Por lo tanto, estamos falando de non só cubrir costes, senón perder moitos cartos. E por último, trasladar que durante este confinamento e imposibilidade de mobilidade das persoas vai a supoñer un agravamento dos daños previsibles de fauna salvaxe, tanto nas pradeiras como na sementeira na colleita de millo, que cos cálculos, tendo en conta os daños xa denunciados o ano pasado, e que dado que non se reduciu de forma significativa o número de exemplares, van rondar o que en torno aos 18 millóns de euros, e desos 18 millóns de euros o goberno galego propón compensar 2.300.000, ou que é o mismo, preténdese que o 88% dos daños causados polo xabarín no ano 2020 cubran ese 88%, eses 14 millóns os gandeiros, e desde a Xunta se compensen solo 12%. Ante esta situación parece lóxico que dentro das prioridades tanto do Goberno Central como da Xunta estén dar solución a un sector estratégico como é o sector agroalimentario. Non chega só cos aplausos e co reconocimento do sector estratégico cando a hora da verdade, porque somos prudentes e non nos puñemos durante estes 2 meses que había outras prioridades as nosas necesidades económicas, queremos poñer de manifesto que son necesarias solucións xa. Unha delas apuntábamos fai 15 días, cando era reprogramar os fondos de Europa que temos aquí en Galicia sin gastar, cerca de 550 millóns de euros, que pretendemos redistribuir aquelas explotacións que teñan en risco o seu futuro, pero ao mesmo tempo creemos que é necesario abordar de xeito inmediato un reparto do que paga o consumidor polos produtos agroalimentarios. É importante a campaña de que en España se consuman os produtos dos agricultores e gandeiros españoles, pero é importante correxir esa descompensación que hai entre o poder do intermediario da distribución e o poder do agricultor e o gandeiro, que ante a necesidade de ter que vender un produto perecedeiro non ten capacidade de poderlle poñer precio. Por lo tanto, as modificacións legislativas e as modificacións de control para que se cumpran son máis importantes que nunca, porque esta situación de pérdidas mensuales non nas podemos permitir moito tempo. Na agricultura e na ganadería, a explotación que cerra por falta de viabilidade económica é unha explotación que non se recupera, inda que se recupere o mercado dentro dos próximos meses. Hai sectores que non planteei encima da mesa porque son previsións negativas cara ao futuro, chámese a produción de cuellos ou a produción de polos, que ante a caída
desos millóns de turistas que non van a vir nesta campaña do 2019, pois vámonos a encontrar con que por parte das integradoras se vai a reducir o número de camadas e, polo tanto, as 700 explotacións de polos teñen feitas xa unhas previsións de reducir os seus ingresos en máis de 5.500 euros por polada, ou que é o mesmo máis de 3,5 millóns de reducción de ingresos no ano 2020. Como vemos, calquer sector que collamos, non só uns deixan de ingresar, senón que outros incrementan as pérdidas sin ter capacidade de endeudamento dado xa o alto nivel que teñen a maioría das explotacións. Por lo tanto, facemos un chamamento urxente á apertura de mesas de negociación aquí en Galicia que coincidan que esta desescalada leve medidas de reprogramación de fondos que hai sin gastar da Unión Europea e, sobre todo, de persecución daquelas posicións de abuso en sectores que, non habendo caído o consumo e habendo unha demanda por parte do consumidor, estamos vendo de que se lle sube o precio ao consumidor e se abarata o precio no campo.